Boas noites. Ata as 2 da mañá estiveron os axentes de vixianza aduaneira recabando datos nas oficinas municipais do Concello de Lugo no marco da operación Pokémon. Fixeron un volcado selectivo dos datos de 25 ordenadores perfectamente identificados polos axentes. Todo apunta a que nesta ocasión a xuíza instrutora Pilar de Lara ten moi definidas as contratas e as actuacións sospeitosas. Segundo El Progreso, as pesquisas sobre as supostas corruptelas do exedil Francisco Fernández Liñares amplíanse á área de medio ambiente onde se volcaron os datos do ordenador do edil Lino González do Peso. Tamén se extende ás áreas relativas ao parque móvil e ao grupo municipal do PSOE. Había dous equipos actuando simultaneamente en distintas dependencias municipais. O último equipo, que era o que estaba no edificio administrativo da Ronda da Muralla, rematou a súa intervención ás 2:05 da mañá. O que fixeron estes axentes de vixianza do Danilo onte foi copiar o contido de un certo número de ordenadores, pero evidentemente non levaron a información, quer dizer que a información sigue estando disponible, polo tanto o traballo normal desas persoas pode levarse a cabo. Non hai, quer dizer, non se incautaron de documentación, o que fixeron foi copiar información e, polo tanto, agora procederán a súa análise como estimen oportuno, non? Espero que me entendan, confirmo que efectivamente se procedeu ao volcado da información dun concelleiro, pero non podo revelar de quen se trata porque entendo que forma parte do segredo de sumario. Nos o que sí temos que decir é que, en certo modo, celebramos que a Xustiza investiga a fondo canto considere pertinente, pero tamén coa mesma contundencia que celebramos isto, lle digo que defendemos a honorabilidade da institución. Se se produciron feitos delictivos por parte de algún responsable político ou de algún funcionario municipal, evidentemente deben ser investigados e deben ser sancionados conforme o que está previsto no noso ordenamento xurídico. Pero iso non quere decir que o Concello de Lugo este baixo unha especie de causa xeral para investigar a totalidade da institución. A institución traballa con normalidade, a institución é honorable e eu defendo a transparencia e a corrección da totalidade das persoas. É dicir, temos un ordenamento xurídico no que, evidentemente, o que hai que demostrar a culpabilidade das persoas, non? Este tipo de operacións son negativas para a imaxe do goberno local e tamén da cidade. Así de contundente foi hoxe o voceiro municipal do Partido Popular que tamén dixo que agarda que se resolva canto antes. Desgraciadamente para Lugo, unha vez máis, os axentes de vixiancia aduaneira entraron no Concello de Lugo e iso é unha mala nova para Lugo, iso está claro. Nosotros, como sempre dixemos, desde o primeiro momento en que se empezou a operación Pokémon coa detención de Fernández Liñares e cos primeiros rexistros que se fixeron xa o ano pasado, nosotros dixemos que mantiñamos o máximo respeto á actuación da xusticia e, por suposto, tamén á presunción de inocencia. Iso, fundamentalmente, é o que temos que decir. Lamentamos que isto afecte a Lugo, afecta a imaxe dunha maneira que a nosotros non nos gusta, ni moito menos a Lugo, e, polo tanto, é negativo para Lugo, que isto se resolva canto antes e que se aclaren as circunstancias. A imaxe do goberno se deteriora, pero o que se deteriora tamén é a imaxe de Lugo. Eu creo que aí nos ten que preocupar a todos que a marca Lugo, de alguna maneira, non se identifique coa corrupción e con estes temas. E, desgraciadamente, últimamente se vai vinculando demasiado a estes asuntos. Pola súa banda, a edil do BNG, Paz Abraira, incidiu hoxe en reclamar a axilidade á xustiza para que se despexen todas as dúbidas provocadas polas diversas causas xudiciais abertas e vencelladas ao Concello de Lugo. Abraira subliñou que o BNG, xa no seu momento, abandonou o goberno local de Lugo pola súa perda de confianza no Partido Socialista. Os populares temen que a concesionaria do alumeado público se convirta nunha empresa máis sen contrato en vigor co Concello de Lugo. A edil popular Isabel de Besa explicou que
explicou hoxe que en 2 meses remata a última prórroga do contrato con esta empresa e que o Concello aínda non aprobou o novo pliego de condicións. Mucho nos tememos que el servicio de alumbrado público pueda convertirse en una nueva concesionaria sin contrato en vigor. En 2 meses, en julio ahora de 2013, concluye la última prórroga del contrato con la empresa ESICSA y a estas alturas el Gobierno local aún no ha aprobado en Junta de Gobierno el nuevo pliego de condiciones, como digo, de este servicio básico de nuestro municipio. Por otro lado, además del descontrol por parte del Gobierno socialista en la supervisión de las concesionarias municipales, denunciamos lo que consideramos un auténtico despropósito, y es que su falta de decisión política se pongan en riesgo cerca de 70.000 euros de las mejoras que ofertó la empresa adjudicataria en concepto de eficiencia energética y mejoras de alumbrado público. Es decir, en este momento, a 2 meses de finalizar el contrato, el 35% de las mejoras no están ni tan siquiera comprometidas. Hoxe coñeceuse os gañadores do concurso Presume de Praceiro, unha iniciativa que ten por obxectivo poñer en valor as prazas de abastos de toda Galicia e reactivar así o comercio tradicional. O mellor praceiro o que pretende poñer en valor as prazas de abastos de todo Galicia, facer que estas prazas, estes centros comerciais clásicos que están sempre nos centros das cidades, sexan ese punto de encontro onde os consumidores podemos atopar produtos frescos, produtos que ademais nos vai a ofrecer a nosa praceira de sempre, esa persona de confianza, e que o que se pretende con esta campaña é atraer a xente de todas as cidades, e non só os máis maiores que se están convertindo nos clientes habituales, sino a xente de todas as cidades hacia as prazas de abastos, e tamén con este obxectivo neste momento están en marcha subvencións da Dirección Xeral de Comercio, que tamén é a que pon en marcha esta campaña da Consellería de Industria, por a que se poden pedir axudas para modernizar, para facer máis competitivas, máis actualizadas, sobre todo que vayan máis na liña tamén do que necesitamos os consumidores agora mesmo, as prazas de abasto e os núcleos urbanos, os comercios que están nas zonas urbanas. Os traballadores de alimentos lácteos siguen reclamando unha solución urxente para a factoría. O tempo apremia e reclama medidas por parte da Xunta de Galicia para que a factoría de Outeiro de Rei non se vexa abocada ao peche. Hoxe manifestáronse de novo diante do edificio da Xunta en Lugo e cortaron o tráfico da Ronda da Muralla durante algúns minutos. Dende o 15 de marzo que se asinaba ese ERE de suspensión temporal que a Xunta nos entendía e nos participou que era necesario, non? Que todas as partes tiñamos que poñer algo para que este conflito se pudera solucionar, que se pudera ir cumplindo cunha incorporación gradual por parte da plantilla. Pois bueno, é dicir, esas achegas e eses compromisos que se facían por parte dos produtores, vemos que aquí todo o mundo respondeu ás expectativas que se demandaban por parte da Xunta de Galicia, menos a propia Xunta. É dicir, toda vez que se concretou todo ese escenario, se definiron todos eses condicionantes, existía ese plan de negocio, se define un socio industrial. Bueno, pois, cando temos todo o que se nos demandaba, chegamos e ahora resulta que non concretamos unha solución. Vale, entonces nos parece unha falta de respeto hacia todos os traballadores, pero tamén a todos os afectados neste conflito. Vale, e nese sentido vamos a demandar unha solución firme e decidida por parte da Xunta. Ademais, hai que ter en conta de que a día de hoxe, é dicir, cada día que pasa, nos acercamos ao peche definitivo, dado que o concurso de acreedores ten fecha de caducidade. Entón, nós non podemos deixar que chegar a ese extremo nada máis. Ese traballo silencioso que nos apuntan desde todos os responsables do Partido Popular e toda a xente con responsabilidades na Xunta de Galicia, que nos manifesta que existe un traballo moi duro e moi silencioso por parte da Xunta, a verdade é que non se ve, non se ve. Vale, non se ve, pero que ademais non achega ningún compromiso definitivo para os traballadores.
Hoxe falláronse os premios Muralla de Lugo de debuxo e redacción infantís organizados por El Progreso. Na edición deste ano presentáronse máis de 3.000 debuxos e preto de 500 redaccións. Este debuxo da muralla, feito por Carlos Biscol, alumno do Colexio de Castrelo de Miño en Ourense, foi o gañador na categoría de debuxo. Na categoría de redacción, o texto premiado leva por título A busca do tesouro e a súa autora é Sara Pérez, do Colexio Salesianos tamén de Ourense. Os membros do xurado tiveron o difícil, xa que se presentaron 3.045 debuxos e 489 redaccións de toda Galicia e incluso de León. Se ha presentado un colegio fuera de Galicia, Ponferrada, que es la primera vez que se ha presentado uno fuera de Galicia. Aparte de que todas las provincias gallegas han tenido toda su representación, además bastante grande. Do debuxo gañador destacan a súa sinxeleza e abundancia de cor e da redacción a variedade da súa composición. Es una redacción muy trabajada y la verdad muy bien escrita, que te pasma, en el día de hoy con tanta tecnicismo, que haya una redacción también escrita. Sobre todo los dibujos, porque eran muchos y todos son bonitos, y ahora si los vuelves a ver seguro que a lo mejor escogías alguno más. Pero después la redacción, yo creo que enseguida nos pusimos de acuerdo. No fue difícil escoger los primeros dibujos. Moi sinxelo, sen embargo, eu creo que reflicte moi ben o que se esperaba, non? Reflicte moi ben os valores da muralla e a veces de trazo moi sinxelo e moi bonito, moi chamativo polas cores. A redacción é moi bonita, se foi difícil elixir o dibuixo, aínda foi máis a redacción, porque había moitas de moito estilo, esta en concreto é moi bonita, tamén se atinxe as bases. Bueno, a miña primeira impresión é que hai unha cantidad enorme de participación de rapaces e rapazas dos dibuxos, sobre todo, e que son estupendos. A verdade é que teñen moitísima imaginación, hai diversidade, hai moitísimas formas distintas de ver a muralla de Lugo. As redaccións había boísimas, había moi alta calidade, a participación sempre foi menor, como sucede todos os anos, pero a calidade foi moi alta. O dibuxo que gañou, para mí, a destacar a simplicidade. É un dibuxo moi simple, pero reflexa moi ben o que é a muralla. Os premios Muralla de Lugo de debuxo e redacción infantís xa van pola súa 13ª edición e están organizados por El Progreso en colaboración con outras institucións. Os premios para os gañadores son unha viaxe a París para 3 persoas e 500 euros. Hoxe presentouse a 14ª edición do torneo Pre-Benxamín do Azcar. Participarán 450 rapaces chegados de 36 equipos de Lugo e Ourense. A idea deste torneo na mesma línea que anos anteriores, o de seguir promocionando esta modalidade deportiva xa desde as idades máis tempranas, en este caso os Pre-Benxamíns, que a verdad que eu que tuve a oportunidade de asistir, penso que todas as edicións en algún momento da competición, sobre todo na final, pois a verdad que toda unha festa para estos pequeniños que a verdad que disfrutan moitísimo deste deporte. Hai 36 equipos, 20 deles da primeira división, nenos nacidos entre os anos 2005-2006 e 16 equipos en segunda división que son os que son nados entre o 2006 e 2007. Que son os máis pequerrechos. Facemos 2 fases de grupos. Na primeira fase de grupos, pois, xuntaremos os equipos en 4 grupos de 4, como xa dixen, e os primeiros e segundos xuntaránse en outros 2 grupos na segunda fase. Que logramos con isto? Pois, o dividir os primeiros e segundos en unha fase e os terceiros e cuartos na seguinte, conseguimos un pouco máis de igualdade. A verdade é que axuda, sobre todo, aos nenos a que non haya resultados abultados. Preto de 60 xogadores participarán mañá no Club Golf de Lugo na 9ª edición do torneo El Progreso, unha cita que se foi consolidando co paso dos anos. Mañana es el torneo del Grupo Progreso, es un torneo que se celebrará
a 18 hoyos. Hay premios para todas las categorías, handicap, scratch, y es un torneo emblemático para este club, es ya la 9ª edición, y el número de participantes a día de hoy viene siendo del orden de 60 participantes. Juegan 3 jugadores de este club, que cualquiera de ellos puede ganar el trofeo. Está Pablo Ouro, está también Manuel Vizcaíno, y después también Álvaro Balsa. Son 3 grandes jugadores de este club, cualquiera de ellos mañana podría ganar la prueba. El Grupo Progreso, a todos los ganadores, tanto Scratch como Handicap, les obsequia un trofeo a todos ellos, y además hay un sorteo de 10 estancias en el balneario de Aguas Santas, con green fee incluido para los jugadores y además con circuito termal y todas las facilidades que ofrece el balneario. O Club Deportivo Lugo visita mañá o Barcelona B coas novidades de Óscar e Iago Díaz, que viaxan co resto dos seus compañeiros a pesares de que non están totalmente recuperados das súas doenzas. El Barcelona encaja muchos goles y consigue muchos, claro, porque tiene una capacidad enorme para generar fútbol, para crear ocasiones, porque la inmensa mayoría de los jugadores pues tienen un perfil muy similar, que son jugadores rápidos, muy creativos, con una capacidad enorme para desequilibrar en el 1 contra 1, y luego tienen mucha posesión, claro. También es un equipo que si te defiendes bien les puedes coger a la contra, porque se generan muchos desajustes defensivos, y si tenemos velocidad y tenemos precisión para hacerles daño cuando salgamos a la contra, pues les podemos hacer daño, claro. Y otro aspecto importante también será la lucidez que tengamos para generar nosotros fútbol, para tener el balón, como tuvimos muchos momentos en el partido que jugamos aquí, que les hicimos correr, y que eso es una faceta que a ellos tampoco les gusta mucho, ni se adaptan con dificultades, ¿no? Y a medida que avanza el partido, pues van perdiendo intensidad en la presión y les cuesta más robar, ¿no? Y nosotros pues intentaremos tener el balón, hacerles daño desde nuestras posibilidades, como hacemos siempre, y luego cuando tengan ellos el balón intentaremos defender bien, cerrar los espacios. Despedímonos con imaxes da Feira Romano Castrexa, que se celebra dende hoxe na Milagrosa. Pero lembren que a información continúa como sempre no xornal El Progreso e no portal do Grupo El Progreso galiciae.com. Que teña moi boa fin de semana. Vémonos o vindeiro luns. Boas noites.